tardes noites a todos e a todas. O primeiro punto da orde do día, a aprobación se procede do post 2023, porque non era. Bueno, xa na comisión informativa nos enumeramos as obras, pero volvereinas agora a decir, vale? Isto non. A Achega Provincial 2023 para gastos correntes é de 197.319,74, un pouco menos, que xa comentei outro día, arredor de 3.000 euros menos que na anualidade anterior. Despois, as obras que se meten ca Achega Provincial 2022 son pavimentación Camiño de Carantoña a Beixón. E aquí teño que comentar algo que dixen outro día na comisión e que ao día seguinte pois cambiou. Dixenlles que estábamos, de feito, o proxecto se fixo máis estreito por a actuación de Fenosa, que tiña que levar unha media de media, e ora cambiárona e van por outro traxecto que non afecta esa vía. Bueno, supeno que mo lo comunicou o técnico de urbanismo o día seguinte, que chegou aquí. Vale. Porque logo vayes a acordar e poden pensar que mo inventei. Non, era así e se levaba xa un ano esa solicitud de autorización, se mandou agua, se mandou... Pero bueno, había moitos impedimentos porque aparte de que a agua se de permiso ten que quedar totalmente aillada a instalación no regato, senón non pode facerse. Entón cambiaron a de ubicación. Veñen por unha pista lateral. Atravesan a carretera que vai a Pousada, xa atravesaron e veñen dende aí por unha das que... A que ven a sair a casa de Barreiro. En a Beixón. Bueno, unha que ten pisos, así é máis fácilmente identificar. Ben, pavimentación Camiño de Carantoña a Beixón, 87.065,60. Pavimentación en núcleo de Viente, que son dúas actuacións, bueno, en dúas diferentes. 40.145,22. O subtotal de investimentos da Achega Provincial 2022 é 127.210,82. E logo veñen o plan complementario, que son pavimentación Camiño Aldarís a Crucebuzó. Xa lles dixen que nese proxecto había un erro en varias páxinas e se cambiou, ponía Aldaria e cambiaron, chamamos para que é un local que hai, pero é o que se vai aprobar. 134.320,70. Pavimentación Camiño da Estrada de P 4.201 a Igrexa de Lousame, 30.000. Non se fai na súa totalidade, pero é para o que dá. E a ver se pode facer todo isto, dado que este ano nos sorprendeu que nos mandan poñer, podemos poñer o 50, pero exixían o 25. E iso espero que se solucione ao final. Se non sería, pois, xa saben, moito menos cantidad. Vale. Algún comentario con respecto ás obras? A última obra. A Igrexa Lousame? Sí. Dentro do cruce. Como é que era? DP 4.201. Exacto. Por que non se empeza abaixo de todo? Non é a que pode que este mal no plano, porque a veces pasa que cando fan a traza no plano, eu revisei nas esas que volven a mirar, ou que empezaron un pouco máis arriba porque o trozo de abaixo está menos deteriorado e para avanzar máis onde están as raíces todas levantadas. Non chega para toda, ya de chegar onde está o cruceiro, porque logo hai a outra actuación da plaza que xa se complementaría, pero queda un trozo para outra ocasión. Pero a cuantía, os metros e iso está ben, non?
contarías lo que dixo antes. Aquí está no cruce, está xusto na carretera da Diputación, o plano que eu teño. No, ese está igual que ese. Ah, pues sí, sí. No cruce e non chega arriba de todo, pero ese aquí. Está ben? Sí, sí. Que lle levaba a error? Nada, que me confundía o que había falado antes, dos nombres. Ah, vale. Ben, votos... Nada, nós tamén tiñamos dúas cuestións. Na estrada que se vai a realizar desde Cantoña a Baixona, esa estrada, queríamos saber por que non se empeza dende o cruce, porque hai uns metros que quedan sen facer a obra. Sí, empezase dende o cruce que sube para a de Santiago e para arreglar a pendiente porque metese... A ver, non se arreglou fai moito, pero agora ao construir esta casa e abrir o sea, ceder, hai que correxir esa curva, non daba. Entón empezamos onde está peor e onde é máis estreita, empezamos aí e vamos ata de Barreiro, pero a outra, o almacén que ten hora de construcción, sin chegar a ponte. Xa lles dixen que o que hai que facer aí. E empezar co proxecto de eliminación do bombeo, eliminación non, traslado do bombeo, xa miramos as alturas e falamos cos veciños da finca de arriba para leválo polo outro lado, agora está hacia Fernández, está necesita ser cambiado ese bombeo de aí e ampliar a ponte, se queremos ampliar a ponte temos que quitar o bombeo, hai que poner, xa existe un bombeo máis adiante para aquelas vivendas que se meten nunha pista hacia abaixo, en Abeixón, ao inicio de Abeixón. Entón, sustituíase ese bombeo por un máis grande que estaría máis preto do río e poderíase facer unha senda por aí ata onde o permita. Temos despois un problema igual nese paseo a cruzar, pero bueno, é algo que está mirando os enxeñeiros. E unha vez que se quite eso, podemos ampliar con aguas de Galicia que nos permita, pero eso leva, os permisos leva tempo, que nos permita ampliar a ponte e continuar a vía. E tamén despois correxir, porque a Baixón agora está moi deteriorada, fachamos moitísimas veces, se acumula auga no punto máis estreito, pero xa hai cesións de veciños para que fixemos solares ali, van a edificar algunha casa e outros están cos proxectos e aparte segregaron, e ao segregar na segregación mesma xa fixeron as cesións, o cual ali vai haber moito máis espacio, pero o importante agora é que se poda transitar e despois, cando se faga a segunda parte que é o traslado do bombeo e a ampliación da ponte, poder facer cos anchos xa definitivos, porque é perigoso que ves dende un ancho dende arriba, non podes metelo xusto na ponte porque é moito máis agosto. Entón, xa sabemos todos o que sucede ás veces con a velocidade, que vamos entrar agora neso, e chegar a un punto crítico de repente, entón é mellor deixalo atrás e tamén arriba empezar onde está máis estreito, correxir esa curva que vai hacia de Santiago, cambiando o pendiente, retrasando hacia atrás, para que non sexa donde empeza bastante abaixo, non sea un obstáculo para o tráfico. Vale, e despois queríamos saber si nestas obras que se van facer de estradas se vai falar cos vecinos, porque como pasan as aulas de veciñais, si se vai a falar con sempre se fala para buscar unha solución, porque en moitos sitios, en moitos tratos do camiño, tanto arriba como abaixo, das dúas obras que van para a talla, vemos que hai aguas de traigas veciñais, entón vanse poner arquetas e un tubo xeral para que os vecinos podan, se ten unha ruptura. Falarémoslo
cando estemos no lugar, que pasa sempre, cando estás no lugar empezas a facer as obras, empezan a aparecer tuberías por dentro de tubos de pluviais, bueno, maravillas que hai feitas por aí. E logo outras que están todas separadas. Hai unha aldea que encontramos 30 e tantas e cortadas a distinta altura. Parece ser que trazaban a mangueira, en vez de ter unha arqueta onde podes controlar todas, pois cada unha, eso cando se chega ali, se hai que poñer un tubo para metelas todas dentro, xa se fixo, se se refire a Guiande, xa se fixo no outro tramo. Sí, por eso non se E colaboraron tamén a Comunidade de Montes. Que como non vimos no proxecto, por eso... Non, porque é que non sabemos por onde as que van, non sei se en Fernández nos pasou algo igual ou parecido ou peor. Por onde ven toda a agua nun sitio con pendiente, que dentro do tubo por onde ven toda a agua te encontras a mellor 10 tuberías de aguas, porque era máis fácil metelas, pois eso é un problema. Problema non. Pero bueno, eso xa sabemos que vai aparecer. E logo terás esa obra nova, terás que pagar o concello, pero se parece que solucionar. Algún máis? Votos a favor? O segundo punto é a aprobación se procede do proxecto extraordinario 1/2023. Como comentaba o outro día, chegou a resolución aos últimos días de decembro, co cual foi materialmente imposible, será ese crédito no ano pasado, no ano 2022. Entón se trae ao 2023 a este pleno, non? Era o préstamo a cero intereses do Fondo de Cooperación para o apoio ao financiamento de actuacións de rehabilitación e conservación do patrimonio construído en concellos de menos de 50.000 habitantes, no noso caso, para a execución das seguintes actuacións: reducción da contaminación lumínica e mellora de eficiencia nos alumeados públicos de Lousame, 15% préstamo da Xunta, 85% DUCS. O sea, son 200, en total, 250.107 euros, dos cais 212.590,95 son do DUCS e 37.516 que lle correspondería aportar ao Concello se financian con parte deste préstamo. Pavimentación no núcleo de Camboño, que chegou do Plan Urbe, chegou esta semana a comunicación. As autorizacións que temos sectoriais, tanto de patrimonio como de augas. En total son 210.174,25, dos que 147.121 os con a Xunta e 63.052 teria que aportalos o Concello neste ano. Así, o dividiremos en 8 anualidades sin intereses para poder afrontar a obra e rematar outro núcleo, se rematar as Sellas, agora se remata con estas dúas actuacións Camboño e seguiremos, se os ciudadanos o deciden, e se non que siga que lle corresponda, pero coa mellora dos núcleos rurais. As melloras no entorno da igrexa de San Xoán de Lousame. É un entorno, a verdade, que patrimonialmente que se debe de mellorar e está deteriorado e se vai poñer o firme como merece ese entorno, non? Son 66.334, tanto refiro como merece, pois con hormigón e algunha tira de adoquín, donde o poña o proxecto. Logo xa miraremos, non? 66.334,11, os cuales íntegramente do préstamo. Melloras no lavadoiro do Meixo Frío de Lesende, levamos detrás do de Lesende en concreto xa varios anos, pero
Nunca nos foi posible, fixemos varias actuacións na aldea, que coñecerán os que van a descende, en Formigón, varias entradas, pouco a pouco, e queda unha entrada por arreglar e queda a praza, onde está ubicado a fonte e onde está ubicado o lavadoiro. Esa actuación en Lesende sería 49.545,12 e o lavadoiro de Meixo Frío é menos cuantía porque non ten a praza, que ten o outro, pero o deterioro é moitísimo maior. Podeno comprobar, os veciños, os cascotes que foron caendo de reventar as columnas foron susanándoos con cemento, pero non pode agardar moito máis se non queremos ter pois un desgusto polo que informan os que viñeron a mirar a estructura. En total, de préstamo do Fondo de Cooperación son 227.158,24. Algún comentario? Votos a favor? Abstencións? Dación de conta das resolucións da alcaldía da 678/2022 a 800, tamén hai 2022, que é unha raza, era un 2023 a 78/2023. O punto número 4, inclusión se procede de mocións por razón de urxencia, que non hai, non? E rogos e preguntas. Nos queríamos preguntarle non solicitar. Os veciños de Burzón, aquí o meu querido compañero, solicitan que se poñan un contenedor máis para residuos, porque xa non están pedindo un punto de recogida maior, senón un contenedor, porque estes días, ademais, ven ser desbordados completamente coa basura. Estes días non, xa levan bastante tempo. E por que? Pregúntome. Porque se necesita outro recolledor ou porque se necesita máis recollidas? Porque o problema, eu creo que porque xa miramos, polos veciños que hai en Burzón, polos puntos de aportación que teñen, o que pasa que se vai solamente unha vez a semana a recoller, que é o que sucede. Pero se se pon un contenedor a maiores, polo menos... Sí, pero a obriga é que recollan dúas veces, polo menos. E iso non supón, sin embargo, poñer un novo contenedor supón un desembolso. Entón, teremos que facer unha comunicación á planta, á mancomunidade, dicindo que recollan, a menos que en Burzón está pasando isto, e que teñen que recoller unha vez máis. Se non teñen que poñer un contenedor sin coste, porque é debido a non recoller. Polo volumen de veciños non lle correspondería un punto máis? Eu penso que non, porque iso xa o miramos. Eu creo que non. Eu creo que é o problema porque pasa tamén en outra aldea, en Camboña, concretamente nun punto. Cando non van a recoller, que lo desborda por todos sitios, porque non van a recoller. E como se salten unha semana, como ten pasado algunha vez, pois non lle digo. Bueno, non sei, o ten pasado no punto ao que me referín antes, sale por todos os sitios. Eu o que vou facer é iso, dirixirlle un escrito na comunidade, dicindo que en Burzón se recolle unha sola vez, e que non é suficiente dado que desborda a basura por todos lados. Tiño conhecimento disso porque non comunicaron veciños dali. E que se non queren ir máis veces, que non debera ser que non queren, se non o fan, que poñan un contenedor a maiores, pero a coste da mancomunidade ou da empresa ou de quen queiran, pero non a costa dos veciños del Losano. Se lles parece ben. Nos parece-nos ben todas as solucións, e se salen gratis mellor ainda. Hombre, que teñes que pagar porque o servicio non se fai as veces que hai que facer. Fai xa antes do verán, creo que foi, aprobouse un vial en Burzón, Sí. estamos monotemáticos hoxe, que non se iniciou todavía. Non. Queríamos saber por qué. Sí, a ver, é do complementario do POS. O complementario de POS está igual que na interior de Gandarela,
a costa de Ascavia e outra ainda, a de Pousada, creo que me falta unha. Todas esas están xa adxudicadas, pero que non as iniciaron. Teñen un prazo para executalas, estuvo ao tempo, a verdad que estuvo malísima, como saber a do SEPA, si, a do Seixido, a Portela e a Figueira. Que pasa? Que fomos a ver outro día ca empresa, de tanta auga, queren empezar tan pronto pola, se ben sei que esta semana que ven igual sí, pero é que senón é moi fonda nese caso, noutros non, e é perigoso ponerse a facer a escarbar porque pode caer o talud que está esta zona aparte a que me estou referindo, non a que se refire vostede. É de moita afluencia de auga, xa hubo derrubes en outras ocasións, e están as obras todas nese grupo, están adxudicadas, ahora non recordo quen está adxudicada en concreto a de Burzó, sei que a de Seixido a fai Nosa, que a de Pousada pois foi Tarrío, adxudicatario, que a de a Costa da Ascavia foi Johnny Tuñas, e as outras, porque hai algunhas que van agrupadas, se lles digo unha empresa, igual me estou equivocando, pero podemos mirar, as adxudicacións están publicadas. Pero non se sabe todavía cando empezan. Teñen que empezar xa, estou presionando aí para que empece, xa chamei a empresa tamén para que viñeran a facer un replanteo, estamos dando todos os pasos que hai que dar. Quedaron adxudicadas en decembro, pero non, a principios, pero decembro é o paro da construción, o sea, por o convenio de construción non traballan. Xaneiro xa ven vostedes como ven, diluvio, e agora tocará. Un soliño ahora, non? Sí. Está máis compactada a terra, co frío. Eu creo que ahora terá. Non é o mellor tempo para aglomerar, Non, digo a temperatura, se non preguntei a xente experta, ten que estar, para poderlo botar ben, ten que estar unha temperatura. Se fai moito frío, a temperatura baixa demasiado rápido, co cual queda regular. Non, que quede ben, nós queremos que quede ben. Claro, pero ao verano non esperaremos, non? Rápido. Ao verano non esperaremos, non? Esperemos que non. Si esperamos a que as condicións sean óptimas, esperaríamos a un mes de maio. E se nos ponemos así en melindrosos, non se fan as obras nunca. Escavia. Vostede sabe que hai un derrumbe. Non me ríe de usted, No, espero que non se ríe de mí, porque xa me faltaba ahora. Non, ríeme de que nos ponemos melindrosos. Bueno, o quimos, Sí. Vale, na Escavia, hai un derrumbe do Torroeiro. No que Sabe, non? he notado da obra nova. Sí, foron xa varias veces e, bueno, volverán. Porque as chuvias. Sí, claro. Iso é non solamente terra, pedras e demais. Como teñen que ir a subir a costa, que está ali mismo, pois despois é que facer. Hai núcleos de poblacións que cambiaron xa as villas, non? Sí. Que hemos falado. Sí. O que pasa que en algúns constanos que cambiaron blancas, as blancas, e deixaron, sí, bombillas de cor blanco, Sí. e deixaron unhas de cor laranxa. Nas que actuamos no proxecto anterior? Que leu... Non. Non. O que pasa é que agora cando se funden, están sustituíndoas por LED as que se funden dentro do posible, dentro das situacións de mellora de cada ano. E entonces, cando acaban esa cantidade que teñen para mellora, pois a mellor non chega e siguen poñendo, agora hai muitísimas con este mal tempo, non sabe a cantidade de luces fundidas. En algún sitio O que vamos a facer para que teñamos todos claro que zonas son, vamos a mirar, que agora non o teño aquí, o proxecto da actuación anterior, e mirar que zonas foron as que se cambiaron a LED, para que saiban ustedes cales son, e tamén as que vamos a meter neste novo proxecto. Vale? E entonces aí xa podemos clarificar que é o que está sucedendo e onde. Vale. De momento coas subvencións que viñeron, o que se, aparte desa, con rede eléctrica ou así que cada ano, cambiáronse edificios públicos, cambióuse o Concello, todas as luces recordarán as bandas, cambióuse
a Casa da Cultura, e que máis? E o colexio público, porque a luz apagamos, apaga o Concello, entonces se cambiou en 2 veces todas as luminarias do colexio público. E se mellorou tamén no corredor, pois a luminosidade, porque era bastante tenebroso. Ao mellor os que están ali todos os días non me percibían, como percibíamos os que íamos unha vez, pero cando hai a selección, se estaba no corredor, xa pedira cambiarse hacia la, hacia a entrada principal, para colocar as mesas. Cando estaba no corredor era imposible ver ali, era unha penumbra todo o día, entonces agora eso está moi mellorado. E temos moitas cousas que seguir cambiando, se cambiou o campo de fútbol, o polideportivo, para minorar. E ainda así, todos esos cambios que lles digo, os comeu o subido da luz. Eso é verdade. Temos unha pregunta. Convocouse unha bolsa de traballadora social en setembro. Sígueme, verdad? Sí. Hai de traballadores sociales, o sea, de asistentes sociales, de traballadores sociales. Sí. Como está ese? A día de hoxe non se convocou, non? Para facer, o sea, convocouse para facer as solicitudes, pero todavía non se resolveu. Non se resolveu. O motivo? Non sei ben a que se refire. A de sustitución, si falta traballadoras sociales, quedou aí porque había outras máis urgentes e quedou aí. Ahora mesmo... Non o sei, porque só levamos o compañero... Sí, Xosé. Sí. Pero é así, está así en... Sí, se resolve. Non se sabe un pouco plazo. É que estamos agora ca consolidación dos postos de traballo, estamos con moitas cousas a ver, vai haber unha praza... Como non teño a seguridade total, é mellor agardar, porque se vai a convocar. Temos previsto a traballadora social para completar a xornada, estamos con varias cousas ao tempo. Entón non este decidido e convocada, mellor agardar. Estamos con a administrativa de servicios sociales, entón... Vemos que se conceden un tipo de axudas. Hai varias discrepancias, non, o sea, chámanos a atención varias cousas. Por exemplo, en unha, o importe aboado, o mellor dito, o importe xustificado son 3.754,47 e o importe aboado de subvención son 3.000, non? Repite a cantidade, por favor. Sí, 3.754,47. Ese é o importe que xustifica. É o importe que se lle subvenciona, o que se lle abona, son 3.000 euros. En outro, por exemplo, o importe xustificado son 1.510 e o aboado son 1.500. O sea, vemos que é unha diferencia porque a de veces porcentaxes. Se queríamos saber por que pasaba isto. Non sei en concreto estas. Moitas veces o que sucede é que a justificación, algunhas non son válidas e outras que non justifican o total. Non sei a que se refire, pero eu creo que aí o que pasa é que no proxecto de gasto hai un ingreso previsto que é a subvención. Imagínese un proxecto de gasto que sexa, non sei care, pois a mellor hai unha subvención de 1.500 euros, pero o gasto que se imputa ao proxecto pois son 1.535. Entón, a subvención non é o 100%, pero por que? Porque se gasta máis do importe subvencionado, pero non hai que haxa ninguna diferencia. Non sei no caso concreto que se refire vostede. Non, decir, nas axudas as que saen aquí. Claro, pero en que proxecto de gasto? Vamos ver. Na xustificación subvención a favor da Asociación Deportiva Pais de Taekwondo. Vale. Estaba pensando, vale. Pensaba que se estaba referindo a outro... Non, pero vou dar os títulos de todas as subvencións que temos. Sí, as subvencións, non recordo agora exactamente, pero pode ser, hai diferente tipoloxía de situacións que se poden dar. Pode ser que exista unha subvención que a entidade non justifique o 100%
os gastos, imagínense,